Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Di o refraneiro galego que a cabalo regalado non lle mires o dentado. Eu non sei se iso ten moito que ver con onde nos atopamos hoxe, na Feira Cabalar de Meis, que se celebra ano tras ano e que é algo moi tradicional e a que ven pois moitísima xente este ano de máis, que poden vir montados toda esa xente e que pode gozar dos cabalos e tamén se lles gusta de todo o que ten que ver co mundo ecuestre. Parada case obligatoria para todas as persoas e nós que comezamos o programa xa saben onde estamos. Comeza un novo de festa en festa na Feira Cabalar de Meis. ¿Qué un poco a prueba que se está disputando aquí? Bueno, es una dentro de la disciplina de enganches, hay una especie de pruebas nuevas que se empezaron a correr a nivel europeo, sobre todo aprovechando las inclemencias de mal tiempo y se hacían en pistas interiores y de eso tienen un sobrenombre de indoor. Son pruebas que son mezcla de dos. La prueba de cono del concurso completo de enganche, que consta de 3. El concurso completo consta de una prueba de doma, una prueba de maratón y una prueba de conos. Esta prueba es una mezcla de la primera y la última, de la segunda y la tercera. Un obstáculo maratón o 2 que se pueden poner máximo, más después la prueba de cono. Y ahí se hace un poquito también para que la gente se vaya introduciendo en la disciplina, podemos meter caballos nuevos y es una forma de entrar en lo que es el sistema de competición de la disciplina de enganches. En que se basa a proba? Quero decir, como se puntúan o que fan os cabalos ou que fan as persoas? Esta prueba ahora mismo está contemplada, es una prueba al tiempo, entonces prima la velocidad y cada derribo de pelota o incidencia se penaliza con segundos. Al total se acumula todo en segundos, el participante que menor número de penalizaciones de segundo consigue es el que clasifica en mejor lugar. Vostede coñece esta competición? É a primeira vez que a vexo. Que lle parece? Maravillosa, maravillosa. Nós en Vigo temos cousas moi bonitas, pero isto é fora de serie. Vostede é amante dos cabalos? Pois sí, eu estou comendo aquí na casa filla e vou arriba a mirar, estou aquí desde as 9 da mañá sentado para mirar isto, non? Que é unha cousa maravillosa e me gusta moito.
Vemos de Rianxo. E que lles parece? Moi bonito. Vostedes coñecían, bueno, entendo que lles gustan os cabalos, coñecían esta disciplina? Conocemos os cabalos, gustan os animales, pero non coñecíamos isto. E vostedes teñen animais, teñen cabalos en casa? No. Tuvemos en algún momento, hai moitos anos. Custa moito ter que atendelos? Sí, sí. Para telos ben, sí. Fabián, vostede compite, como se chama esta competición? Competición de sulky. Como é competir nela? Como é levar o cabalo? Hai que leválo relajado e intentar entrar polo cono o mellor posible sin derribar nada. É moi difícil, tendo en conta que leva toda a estrutura amarrado ao cabalo. Bueno, un pouco, porque este non gira no medio, é rígido e queiras que non, se non te abres ben, pois tiras cos conos, carbolas, tiras con todo. Cantos anos, Fabián, levas practicando esta disciplina? 4 anos ou así. Nestes 4 anos, algunha vez que estiveses cerca de gañar algo ou... Sí, bueno, gañar, estamos este ano intentando gañar o campeonato gallego. E o campeonato gallego é moi complicado, chegar a él ou votar a él. Somos 4 ou 5 participantes e hai moita rivalidade. E se ganas primeiro son 10 puntos, se quedas segundo son 8 e terceiro 7. E despois vanche sumando eses puntos de todas as competicións e dai pasas ao final e cando na final pois o que máis puntos teña é o que gana o campeonato gallego. Aquí estamos correndo unha prueba do Campeonato Gallego de Enganche. Isto chamase unha prueba de indoor. Consiste en pasar por unhas portas feitas por conos. Eses conos teñen unhas pelotas. Cada pelota que cae son 10 puntos de penalización, sumados en riba do tempo total que che leva a facer todo o recorrido. O que menos puntos teña é o que gana, e o que máis é o que perde, lógicamente. Eu miro que tedes que ter moita coordinación, non? Porque sodes como un equipo, entendo. Ti, Patricia, que vas detrás, cale a túa misión, digamos? Pois a miña misión é tumbarme para que o carro non volque e intentar salvar as máximas pelotas posibles. En caso de que o carro vai hacia unha pelota, pois intentar levantar o carro para que non caia. É un traballo de equipo, digamos, entón. Sí. Claro, un equipo, senón, isto todo é un equipo. Sin unha peza daqui, sin o cabalo, ou sin un de nós non se faría nada. E xa a última pregunta, é moi complicado levar o cabalo por onde ti queres, como ti queres? Non, non é moi complicado. Hai cabalos que son máis fáciles, cabalos máis difíciles, en todas as disciplinas pasa iso. Pero, bueno, andar enganchado é unha cousa que é bastante máis fácil do que parece. Atopámonos con José Manuel Rival. José Manuel, moi boas. Hola, bons días. Que é o presidente da asociación Zalobrín, dixo ben. Sí, sí. Pois nada, un pouco coñecer esta feira tradicional. Dende cando se realiza esta feira cabalar? Isto xa de tempos inmemoriales. Aquí sempre houve feira, digamos, no Mosteiro. O que pasa que, bueno, ahora mismo pues estamos potenciando un pouquiño o tema do gando equino, xa que desgraciadamente o resto de animales pois baixou a súa produción, pero bueno, e cada ano pois estamos intentando pois elevar un pouquiño a máis categoría o que é a feira e ao mesmo tempo pois para darlle a posibilidade de que a xente que ven montada a cabalo pois que poida disfrutar e andar montado por aquí sin molestar, digamos. A feira un pouco que actividades ten, porque vemos que ten moito recorrido. Sí, a verdade que, bueno,
como podedes ver nos folletos estos, que empeza ás 10 da mañán hasta a tarde, e bueno, dentro deso pois hai actividades tanto na pista esta interior de doma, de un espectáculo que habrá ahora sobre a unha, e na pista da fora, pois este ano, por primeira vez, que é unha proba de enganche federado, cousa que o ano pasado tamén a fixemos, pero bueno, o ano pasado non estaba federada, e este ano pois contamos aquí con xueces pois que veñen de Andalucía, a verdad, con un currículum moi importante. E, bueno, pois vamos a botar toda a tarde, agora saliron a facer un pasacalles, que volverán dentro de un rato, e aí logo faremos tamén unha entrega de trofeos ou de galardóns aí a uns ganaderos, e despois pola tarde pois volveremos sobre as 4 da tarde con doma vaquera e doma de campo e un pouco un espectáculo hasta a última hora da tarde. Pero aquí vexo que tamén hai para comer, se a xente quere. Sí, por supuesto, eso non pode faltar, non? É un pouco, como é entón a aceptación da xente? Quero dicir, canta xente se desplaza ata esta feira cabalar? A ver, máis ou menos, quero dicir, cada ano ven que se incremente, que a xente aposta por esta feira sí, cabalar. Sí, a medida que lle facilitas, digamos, o poder vir montado, cosa que antes, pois, había o tema de estampa e belleza, e entonces, digamos que a xente que viña montada a cabalo e que realmente está cuidando os seus animales durante todo o ano, pois ten este día para poder disfrutar. Si chega aquí e resulta que ten que atar os cabalos aí nos pinos ou eso, pois tampouco non disfrutas, digamos, dos animales, non? E neste caso, nós o que estamos tratando de fomentar, como podedes ver, é que a xente pois que disfrute e que todo o mundo poida convivir. Moitas opcións para a xente nesta feira cabalar de Meis. Moitas gracias por atendernos, José. Vale, moi ben, gracias a vos, vale. Vexo que aquí Coneto. Sí. Coneto que traemos aquí, gustan os cabalos? Bueno, xa caído a vesta xa. Con montura e todo para él xa. Con casco. Que tal, Conte? Me gustan os cabalos? Con casco e todo. Dende cando ves coa boa aquí a feira de cabalos? Dije o primeiro este ano. O primeiro. Atopámonos agora con Marta, alcaldesa de Meis. Que tal, alcaldesa? Moi boas. Hola, bo día. Como é esta feira cabalar aquí en Meis, que se celebra ano tras ano tras ano? Pois nada, é unha feira que vai medrando, como dices, cada ano. Este ano hai concursos novos, hai doma, hai pruebas federadas para o cual adaptamos unha finca aquí ao lado. E como ves, pois cada ano hai máis xente. Incluso decíanos dende a organización que este ano habilitábase para que a xente poida vir montada, é dicir, vivir a experiencia do cabalo dende dentro ao 100%. Efectivamente, sei que traballaron un arreo, tamén o Concello se volcou con esta festa para que todo estuvera a punto para o día de hoxe, e a verdade é que vexo que está sendo un éxito. Un pouco a organización, como funciona? Quero decir, esta asociación Zalobrín, pero como dende o Concello se tamén manexa todo isto? Pois nada, o Concello puxo todos os medios á súa disposición, pois traballadores do Concello, puxo maquinaria, adaptamos unhas fincas, e levamos como 2 semanas traballando pois, para adaptar as instalacións e que estén hoxe en perfecto estado. Perfecto, moitas gracias. Gracias a vos, gracias. Que maxestuosidade, que beleza son os cabalos, e nós que continuamos na Feira dos Cabalos de Meis. Vamos un sintres a publicidade e a volta continuamos nesta feira. Corral, organiza Concello de Meis. Xa voltamos de publicidade e continuamos na Feira Cabalar de Meis.
tes un picadeiro. Efectivamente, temos unha finca aquí a 2 kilómetros donde damos clases de equitación e tamén guardamos cabalos de particulares, de xente que os ten ali. Un pouco contame, vos vides a esta feira simplemente hoxe, decíasme, para ver, non? Efectivamente, nos vimos de visitantes, vimos a... Bueno, pois porque nos gusta moito esta afición e aparte en concreto esta asociación que está promovendo este concurso o está facendo estupendamente co tema do enganche, da doma, doma vaquera, doma clásica, pois vimos a apoialos. Todo isto que sea boa afición. Decíasme que tamén hai como exhibicións, que aquí tamén incluso se poden vender cabalos. Vos hoxe simplemente vides a ver o material, pero vos non traedes nada hoxe aquí. Efectivamente, nós non trouxemos nada, porque ahora mismo tampouco temos ningún tipo de cabalo para traer non temos cabalos nin de enganche, nin para compra-venta, pero vimos de visitantes, porque, bueno, entre outras cousas, trouxeron a Juan Robles, que foi 14 ou 15 veces campeón de España de enganche, vamos, que se moveron para facer unha feira que atraira ao público. E xa para rematar, ti que estás metido no mundillo, contame un pouco, como é esta vida dos cabalos? Quer decir, atender os cabalos, ti que tes un pecadeiro, vir con eles ata aquí, montalos, quer decir, é un traballo arduo, non? Pois a verdade é que eu sempre que me preguntan digo que foi a forma máis elegante que atopín de arruinarme. Porque isto implica moito... Porque implica moitos cartos. Implica moita inversión, pero amortízalo nun día como hoxe. O sea, ves aquí, ves os nenos que están arrancando coa nova afición, coa xente xoven e tal, e xa solamente eso xa parece que deixa amortizado o invertido, pero moi ben, é un placer estar hoxe aquí, de verdade. Veño para velos. Para ver, non vamos a mercar un cabalo ni nada. No. Andas a cabalo? No. Vimos a ver solo. Sí, a dar unha voltiña por aquí. Pero temos pensado mercar algún cabalo? No. Hai na casa, deso hai na casa. Xa ten vostede na casa, que din que tira bastante dos cartos os cabalos. Ai, cheja. É un gasto, é unha renta diaria. O cabalo non se vende? Non se vende. E por que non se vende? Non se vende porque eu teño para cubrir as yeguas na casa. Teño de semental para min. Véndese calquera dos outros. Canto custa manter un cabalo? Pois según o que gastes nel, pero sobre 60, 70 euros cada semana, cada mes, va. Cada mes hai que por 60, 70 euros para que o cabalo... Mais ou menos, tendo na casa ti pasando un pouco de traballo, deixas de fumar e tes un cabalo perfectamente. Estamos vendendo o cabalo? Intentando. Intentando vendelo, claro. Vale. Que prezo se lle pon o cabalo? Ou como lle pomos un prezo? Home, eso depende o que lle queiras ganar, claro. Pero hai nos de 1.000, pues 1.500, 1.300, depende. Pero quero decir, basámonos no tamaño do cabalo, no seu peso... No peso, si fuera para carne, sí se basaría no peso. Pero se non, pois basase na raza, basase nas actitudes do cabalo, en varias cousas, va. E o cabalo que vostede vende, por exemplo, que raza e que actitudes ten? Pois son cruzados, son potras de 2 anos, quincenas de 2 anos máis ou menos, e son para criar, son potras seleccionadas, e bueno, son máis ben para facer yeguas de montura boas. ¿De dónde ven? De Vizcaya. Desde Vizcaya. Y desde Vizcaya venimos aquí a Galicia. Sí, vengo 2 años a pasar unos días siempre. Y esta vez le cuadró con la feria. Efectivamente. Espectacular todo esto. Somos de Barcelona. De Barcelona. De Barcelona venimos aquí a la feria. ¿Por qué? Venimos a Galicia de vacaciones. Venimos a Galicia y cuadró la feria. Sí. ¿Qué le parece? ¿Le gustan los caballos? Sí, mucho. Son muy bonitos.
¿No tendrá pensado comprar un caballo? No, en Barcelona no tengo donde meterlo. Que opinión lle merece, por exemplo, o custe que ten ter un cabalo? Porque vostede ten cabalos. Tú ben. É moi costoso ter cabalos. Pois sí, a verdade é que sí. Hombre, ahora mismo non sei, porque foi moito tempo que non teño, pero é bastante, cuesta bastante diñeiro, sí. Vostede sí que monta cabalo? O montaba? Montaba, sí. Pero ahora nada, non monten bulas. Un cabalo non leva calquera. Ten que gustar, non hai que terle medo. O cabalo é gran amigo do home, pero o home ten que ser amigo do cabalo. Sempre cuidándose que todos facemos tradicións. O cabalo bonita, Pola nosa banda rematamos na Feira dos Cabalos de Meis e non sen antes recordarlle iso de sempre, que se queren que vayamos gravar algunha das súas festas non teñen máis que invitarnos. Chamen o número de teléfono que aparece en pantalla o 986-710-741 ou mandar un correo ao de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. ¡Ah! Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. ¡Oh! ¡Ay! Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para acá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. ¡Sácate de diente, rapaz! ¡Ah! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.